Hoxe vou facer unha pizza célula e estes son os ingredientes: tomate frito, olivas negras, olivas verdes, salchichas, un aro de cebola, pemento, cebola picada, queixo rallado e trozos de xamón cortado. Xa puxen o tomate frito, que representa o citoplasma, e o borde, que representa a membrana plasmática, que é por onde entran os nutrientes e saen os refuxos. Xa coloquei o aro de cebola, que é o núcleo da célula, e agora vou pôr o queixo, que é o ADN. Xa coloquei o retículo endoplasmático liso, que é o que está ao redor do núcleo, e agora vou colocar o retículo endoplasmático rugoso, que son as aceitunas negras. No retículo endoplasmático é onde se fabrican as proteínas que van a pasar ao aparato de Golgi e vou representar con estas tiras de pemento. Por último, vou colocar as mitocondrias, que son as que producen enerxía á célula.